Bueno, para mí decir que en todo o proceso eu quero deixar constancia de que o traballo de Galicia foi excelente, así o reconoceu a sentencia, que non fixo ningunha alegación a errores ou a malas interpretacións da expropiación nin o que ocorre é que a sentencia, a hora de analizar, son cinco señores, tres fixeron a sentencia en favor da comunidade de Montes, pero hai dúas notas particulares que dicen a verdade. Porque unha das cousas por a que se rechazou a sentencia era porque non estaban autorizados os establecimentos de beneficio. Eso era mentira. E así o manifestou unha das magistradas que fixo ou a nota particular. E a outra era entendían que era porque non se pode expropiar a pasado, ten que se expropiar a futuro. Pode expropiar para construir unha nave, pero non se pode expropiar para construir a que hai. Non se pode expropiar para manter a que hai. Vale. Entón, eu con esa sentencia creo que ten un fácil recurso, aunque nós nos comprometemos por exigencias dos comuneros a non requerir o recurso, presentar. Bueno, o final. Vale. Pero como valora o acordo? Entonces? Vale, o acordo, todos os acordos hai que valorarlos positivamente. O que pasa é decía o señor Iglesias que o acordo non se cambiou. Eso non é certo, el sabe. Fixemos un acordo fai uns 20 días que contemplaba, como él dixo moi ben, as dúas posibilidades. Si ganaba a comunidade, facíamos dunha maneira, si ganaba a empresa, facíamos doutra maneira. Pero cando se conoceu a sentencia, eso que se dicía en caso de que ganara a comunidade xa non valeu. Entón, as exigencias foron completamente distintas. E fomos retrasando as cousas e ao final, como xa era inevitable o lanzamiento, tuvemos que firmar todo aquilo que nos pediron, todo aquilo. Por que fixemos eso? Mira, por dúas cousas moi sencillas, non. Estaban as forzas do orden público estaban preparadas para intervenir. Eu por nada do mundo quería ver as forzas do orden público, que eu respeto profundamente, dándolle paus aos nosos traballadores. Eso, eu, para min, era algo que había que evitar a toda costa. E o segundo, que quería evitar o cierre da empresa, porque, como dicían, pues, unhos días paramos, unhos días para vacación. No, eu sei que se cerra a empresa non se volve a abrir nunca, porque todo o que vai aos tribunales tarda o que todos sabemos que tarda. É unha empresa que se cerra 6 meses, pois xa non ten arreglo. Entón, esa é as dúas cousas principales que a nós nos moveron a tragar todo o que se nos exigiu. Unha, que non tuveran os traballadores que soportar a intervención das forzas do orden público, e outra, conservar a empresa e os puestos de traballo, que é o máis importante.